E imos falar agora dun dos xuízos máis mediáticos dos últimos anos en Galicia. Falamos do caso do posible asasinato de Samuel Luís. Veremos en que queda a cousa. Mañá comeza esa deliberación do xurado popular. Estamos a falar dun xuízo que durou un mes. Temos connosco a Alejandro Vega. Hola, boa tarde. Boa tarde, penalista. Primeiro imos falar tamén con Mireia García, xornalista. Estivo pendente de todas as xornadas deste xuízo. Mireia, un mes de declaracións tamén ás dos 5 acusados. Efectivamente, aquí os temos, imos a lembrar a acusación da que partía precisamente a Fiscalía. Segue pedindo todas estas penas para cada un deles, para Diego, para Yumba, Caio, Cati e Alejandro, penas que van de entre 25 a 27 anos, 22 e 27 anos, 25 para Cati e para Diego tamén co asasinato con agravante por homofobia, para Caio eses 27 anos que sería a pena máis cuantiosa, por así dicilo, porque lle meten tamén o roubo con violencia por quedar co móvil de Samuel, e Yumba e Alejandro enfrontarían unha pena de 22 anos por asasinato. Pero todo isto, aínda que a Fiscalía mantén esta petición de penas, pasaron distintas testemunhas, máis de 84 testemunhas durante este mes de xuízo, e as estrategias mudaron. Por exemplo, a propia fiscal abría a posibilidade de que Cati e Alejandro, estas dúas persoas que agora mesmo están en liberdade con cargos, puidesen ser condenados non por asasinato, no caso de que así o considere o xurado, pero sí con cargo de cómplices de asasinato, que cambiaría esa pena. Para Caio tamén as defensas mudaron esa estrategia, pedían, lembramos, a libre absolución para todos eles, pero hai probas que non poden eludir. Diego e Yumba piden as súas defensas que poida ser homicidio por imprudencia. Para Caio, simplemente que sexa condenado por apropiación indebida dese móvil, nunca do roubo con violencia. Para Cati, a libre absolución, non contemplan outra posibilidade. Para Alejandro, que dixo que nunca tocou a Samuel, si abrirían a posibilidade dun delito de lesións. Todo isto muda precisamente o escenario, que abre un novo capítulo mañá coa deliberación do xurado, e queríamos de preguntar a Alejandro en que varían as penas no caso de que se consideren estas novas posibilidades de condena. Hai varias hipóteses que hai que analizar por separado. A complicidade supón a rebaixa da pena en grado respecto do tipo básico. Neste caso, se partimos dun asasinato que vai de 15 a 25 anos, a reducción da pena en grado suporía unha pena dun arco entre 7,5 e os 15 do mínimo que ten o asasinato. Eso sería a complicidade. A posibilidade de abrir un homicidio imprudente que plantexou a defensa, creo que foi Diego Montaña. De Diego e de Yumba, exactamente. Sí, nunha preterintencionalidade, en realidad, é dicir, o suposto, por explicarlo con outras palabras máis sinceras, de aquel que ten intención de lesionar, pero que causa un resultado de morte, por excederse o resultado da súa intención inicial. Realmente é un concurso de delitos, unha relación de suma de delitos, basicamente, por entendernos, entre as lesións dolosas e o homicidio imprudente. De aí a pena que piden de 3 anos por parte das defensas. Difícil, enteño na miña humilde opinión, complicado cas circunstancias falar dunhas lesións, non? Tampouco entendo moi ben a petición de non toquei, que di un deles, non toquei o rapaz, pero sí aceptaría unha pena por lesións. Non é compatible. Unha cousa, se tocas a alguén, sabe, se non o tocas non pode haber unha lesión, habría unha absolución, non? E, por tanto, habería que analizar as distintas hipótesis que se plantexen, tamén quitando agravante, que logo falaremos, de homofobia ou de actuar por un motivo discriminatorio, que tamén cambia, non radicalmente, non é tan importante como outras variacións, pero que sí cambia un pouco o ámbito penal no que nos movemos. Sí, porque o tema da homofobia foi un dos que fixo, este caso pois máis mediático, se cabe. Tamén foi moi mediático o asunto da última xornada deste xuízo, con eses 5 acusados, algúns deles entre vagoas, arrepentidos. Mireia fixo este resumo desa última xornada, como dicimos, con incluso vagoas de algúns dos acusados. Tras un mes escoitando na Audiencia Provincial da Coruña máis de 80 testemuños, entre os que presenciaron a malleira mortal, os investigadores, os médicos forenses e os peritos, o xuízo pola morte de Samuel encara a súa recta final. Na última xornada foron as defensas as que tomaron a palabra para tentar reverter a idea de que os 5 acusados formaban parte dunha manda na procura dunha presa, tal e como os definiu a fiscal do caso. ¿Ustedes creen que esto ha sido una pelea? Una pelea es una lucha, una batalla. Aquí no ha habido lucha ni batalla.
Por supuesto que hubo intención de matar y por supuesto que todos y cada uno de los acusados responden dun delito de asesinato. Esa idea de que todos foron necesarios colaboradores para a morte de Samuel é a idea que as defensas trataron de romper dende o inicio. Mesmo o abogado de Diego, o que todos sitúan como primeiro agresor, quixo sementar a tese de que o que pasou esa noite foi unha pelexa que se lles foi das mans. Que se alguno de estos niñatos que pegó a Samuel se llega a imaginar que Samuel iba a morir, se cagan por los pantalones y ni Dios toca a Samuel. Moito máis categórica foi a defensa de Katy, quen dixo non entender por que a súa representada seguía sendo acusada de asasinato. La acusación no se sostiene de ninguna de las dos. Vamos a ver, alguien va a coger y a intentar apartarlo y en 2 ocasiones darle un empujón y 10 segundos después va a sacar a la novia para que le siga pegando. Es absolutamente ridículo. Nesa última sesión, os acusados fixeron uso do seu dereito á última palabra para dirixirse ao xurado. Simplemente volver a pedir perdón y mostrar mi arrepentimiento. Yo les pido que hagan justicia, que sean justos conmigo. Soy totalmente inocente de esto. Yo salí de trabajar con ganas de pasarlo bien un rato con mis amigos. Y todo acabó muy mal. Pero yo no pegué a Samuel en ningún momento. No hice nada malo, solo intenté parar a mi novio. No lo conseguí, no pude hacer nada más y no... Quiero pedirle perdón a los padres de Samuel. Y que hoy pudiera darle mi vida a Samuel para que él estuviera aquí. Yo se la daba sin pensar. Sin pensar. Algúns proclamaron a súa inocencia, outros o seu arrepentimento, pero todos tentaron mover o corazón dun xurado que a partires do luns terá o seu destino nas súas mans. Pois o que dicíamos, víamos os acusados arrepentidos, entre bágoas, o xurado comeza mañá a deliberar, Alejandro, son 9 persoas. Non sei se este tipo de acusado, arrepentido, entre bágoas é algo que lles pode funcionar ou non para ablandar o xurado. Dende logo, para buscar unha atenuación da pena, non ten sentido un arrepentimento. O arrepentimento como atenuante que existe no Código Penal español non funciona desta maneira. Hai que arrepentirse antes de saber que o procedimento se dirige contra un, imagínate. Claro. Non ten nada que ver con isto. Isto é, máis que nada, supoño, algo, primeiro, esperable, pero que, dende logo, somente pode buscar pois a empatía do xurado con os acusados, se en algún momento algún deles dos xurados ten dúbidas sobre un feito que pode decir, pobres rapaces. Bueno, en fin, por outra parte, algo hasta, non sei dicir razoable, non, pero esperable en todo caso, non, pero non creo que teña máis impacto no xurado que de algo bastante obvio que van a decir, pero eu creo que inocuo totalmente. Porque ademais o xurado soe ser máis severo que os propios xuíces. Estadísticamente o xurado condena máis con xueces técnicos, que tampouco teñen unha tasa baixa de condenas. En España, cando os asuntos chegan a xuizo oral, as posibilidades de éxito son escasas, pero no xurado falamos dun porcentaxe de condena cercano ao 90%, co cal, bueno, en fin, logo despois hai condenas e condenas, é dicir, non é o mesmo que che condenen por un asesinato agravado con agravante de homofobia, que sería o máximo, que a condena sea máis leve, pero condena, bueno, non hai ninguna dúbida, pero sí, é un órgano máis duro cos xueces técnicos habitualmente. Esas eran as últimas palabras dos acusados. Mañá abres un novo capítulo e a quenda do xurado, non? Ten, como dicíamos, o destino destes rapaces nas súas mans. É un xurado popular que está formado por 6 mulleres e 3 homes que mañá se reúnen por primeira vez para empezar a deliberar. Non sei se teñen un tempo exacto para acadar un posible veredito ou vereditos, porque neste caso falamos de que teñen que probar 5 comportamentos diferentes. Sí, eu tamén leí na prensa que decían que había 72 horas para acadar un veredicto. A salvo que sexa unha instrucción expresa da magistrada presidenta, a lei non o prevé. O que prevé a lei do xurado, a lei orgánica do Tribunal do Xurado, é que ás 48 horas o magistrado presidente pode chamar o xurado por non haber alcanzado un veredicto, unha resolución, para saber por que non. E se o fai 3 veces, o chamalo a capítulo, por así decirlo, ao xurado, se disolvería o xurado, se convocaría novo xuicio, no que se volvese a pasar o mesmo, sería unha absolución. Poucas veces pasa isto, pero bueno, é o que prevé a lei. Eu creo, supoño, que se lle deu ese plazo de 72 horas é precisamente para alongar ese plazo de 48, precisamente pola maior complexidade que ten un asunto no que hai 5 acusados, con 5 veredictos e 5 tamén conclusións de culpabilidade ou de inocencia. Por tanto, a maior complexidade polo número, supoño que o que fai é alongar ese tempo que suporía, entendo, estou presupoñendo, que
pode chamalos 3 veces nesas 72 horas, outra máis, e a terceira vez disolvería. Dudo moitísimo que se agote ese plazo. E na túa opinión vai haber algunha sorpresa, algunha cousa que chame a atención no veredito? A mí non me gusta tampouco especular con este tipo de cousas, pero si teño que atreverme a facelo, eu creo que quizáis onde haya máis xogo por parte das defensas este na agravante de homofobia, porque máis complexa do que parece. Non basta con que haya expresións homófobas nun ataque, nunha pelexa, nunha liorta, para aplicar de forma automática ese máis razonamento agravante de homofobia. Os nosos tribunais exixen algo máis, e quizáis aí é onde se este xogando non unha gran diferencia de pena, porque, ao fin e ao cabo, as agravantes supoñen que se pode aplicar na mitade superior de pena xa de por sí moi altas, e, por tanto, a variación vai ser pouca, pero é aí onde eu creo que podería haber máis sorpresas. Si penso que vai haber algunha sorpresa respecto dos principais acusados, non o creo, e respecto dos que teñen menos implicación, a rapaza, máis outro, non sei como se chama. Alejandro e Cati. Exactamente. Aí quizáis unha complicidade teña certo sentido. A solución, bueno, non. Pero, repito, non me gusta especular, aparte hai, en fin, unha defensa, hai unha presunción de inocencia polo medio, hai uns profesionais que están intervindo que saben moitísimo máis do que se pode saber eu por este asunto, e non me atrevo a decir moito máis que isto. Hai que agardar. Claro. Xa veremos a partir de mañá o que ocorre, non moito. Eu creo que non moito. Non moito, iso sí. Moitas grazas, Alejandro. Grazas a vos. Mireia. Grazas a vos.